Bueno, o problema das ambulancias non é un problema dunha empresa con os traballadores, é un problema de o que significan as privatizacións de servicios básicos trasladados a engrandecido moito máis neste sistema tan salvaxe que temos. Aquí hai un problema que é que desde vai 3 anos hai unhas concesións públicas por parte da Xunta do PP que ellas dan a unhos sátrapas, a uns empresarios que únicamente viñeron a facer cartos. A gran maioría das empresas e das concesións as colleu a Ambuibérica, que é unha empresa montada polo clan de Valladolid do Partido Popular da época de Andar, é un fondo de inversións de Valladolid, que é curioso, que por certo, ademais ahora anda querendo asociarse con outros, e lle dan a maioría das concesións en todo o que é a Franxa Atlántica, desde Ferrol, Compostela, Costa da Morte, a Coruña, o que é a provincia de Pontevedra é toda a Ambuibérica, ou dela ou a gran maioría das accións. E hai 3 anos que non temos convenio, pero ainda por riba que ademais o concerto non dá para cumplir ni siquiera co convenio, porque foron a baixa pensando que non iban cumplir o convenio. Chegan unha colonia, estes empresarios, estes sátrapas, e non van cumplir o convenio. Na medida que tiveron que cumplilo, pois ven o problema. E ainda por riba o servicio está colapsado. En este momento está o índice de baixas por enfermedades dos propios traballadores é terrible. É terrible porque, ademais, non hai a dotación de ambulancias suficientes e porque en algunhas comarcas as empresas non son vigiladas para cumplir todo o que teñen contratado. Por lo tanto, este é a cuadracatura do círculo. Que vai a Consellería? É un problema dos empresarios. E está claro que o problema é un servicio público deteriorado e que queren ter traballadores de terceira como os que están contratando ahora para facer apoios, xente sin titulación, ambulancias sin pasar os controles, etc. Por lo tanto, este é un conflito, o que é o máis miserable do capitalismo aplicado aos servicios públicos.